A 13ª edición do Pink Fashion chega a Noia pendente do ceo. A iniciativa promovida polo Concello e Noia Histórica ofrecerá descontos de ata o 20% no comercio local e diferentes actividades para todos os públicos. O comercio local noiés celebra este sábado 10 de maio o Pink Fashion. Máis de 30 establecementos participan na 13ª edición dunha campaña que busca fomentar as compras de proximidade. Descontos do 20%, hinchables para os máis pequenos ou animación musical son os pratos fortes dun día no que os comerciantes agardan que a meteoroloxía os acompañe. Que tenemos 32 establecimientos que se han adherido a esta campaña, que, bueno, sobre todo tiendas de confección, calzado y complementos, que son las que siempre se ven más afectadas por esto. Las tiendas abrirán en horario normal por el día, pero que se extiende hasta las 21 horas, con lo cual hay un poco más de margen para que la gente pueda comprar. La programación que pensamos este año, pues pensamos en poner hinchables para que los niños, pues, se puedan entretener entre tanto los padres se dedican un poco a hacer las compras. Habrá también como novedad este año una degustación de bollos preñados y tenemos un DJ también para amenizar un poco la tarde y que la gente, bueno, pues haya un ambiente un poquito más festivo. Y luego también, como algo muy importante, este año vamos a hacer un sorteo de un vale de 500 euros para canjear. Una única persona será la agraciada. Dende o Concello de Noia fan un chamamento a aproveitarse destes descontos cunha campaña máis que asentada na vila e na que participan un total de 32 establecementos. Aproveitarse destes descontos que fará o comercio deste 20% nun programa, eu creo que atractivo, como din, pois un pouco que nos respetara o tempo, que eu creo que sería o importante, que o comercio tamén, despois de haber acabado a campaña dos bonos, e un pouco pois que isto tamén sea un aliciente para que, bueno, pois poidan facer un pouco de caixa e tamén lle vaia ben, que son unhas épocas pois que estamos a vivir un pouco duras en canto ao comercio local e que os veciños se fagan un pouco cargo deso, non? Que pensen que detrás de cada tienda hai unha familia e que axudándonos entre todos, intentando comprar no comercio local e cercano, sempre estamos axudando máis que aos propios empleados que hai ali, senón as familias e que haxa vida no concello, que serían dos concellos pois sin os propios comercios, os escaparates, as luces e a vida que.